Malia que volveron decepcionados tras a súa visita ao Parlamento para asistir á comparecencia do Conselleiro de Educación, os pais da AMPA do Colexio da Barquiña en Noia seguirán a reclamar a incorporación do persoal necesario para garantir a inclusión e a educación en igualdade de todo o alumnado. A pasada tarde celebraron unha movilización a Alameda instando a Xunta a escoitar as súas demandas e dotar ao centro dun mestre para o desobre de terceiro de primaria. Falou de que todo se iniciou o curso escolar con normalidade e que eran casos puntuais os que había con estos recortes, estas reclamacións, e dixo que en algúns casos podía ser debido a errores. Entón, nós consideramos que no noso colegio é debido a errores, porque temos xustificado que o recorte no desdobre é totalmente inxustificado, porque falaba tamén da ponderación dos nenos con necesidades especiales, e no noso caso estásenos dicindo que este ano non consideran os ponderados, e despois en relación a esa vacante que queda sin cubrir, tamén a temos motivada, que é ese DOGA no que insistimos continuamente do catálogo de centros. Entón, só queremos que nos escoiten para expoñerlle as nosas reclamacións, pero que están motivadas e que eles nos fundamenten. Si é negativo, pois que non lo fundamenten, entón teremos unha resposta. Entón, sí, queremos diálogo. Ademais, os docentes inciden no recorte en persoal de apoio, dado que un dos coidadores está a media xornada, posto que debe desplazarse durante 2 horas ao IES Campo de San Alberto. Estánnos quitando media xornada dun dos 2 coidadores que temos no centro. Eso implica que os nenos que requieren este tipo de coidados, ao igual que o meu, están en carencia de axuda cando o coidador tense que trasladar ao IES San Alberto. Nos estes coidadores témolos o primeiro coidador que entrou cando Mauro se escolarizou no centro, e despois a maiores porque empezaron a escolarizarse máis nenos con grado de dependencia 2 e 3, hubo que meter a maiores, no cal tuveron que recurrir a un segundo coidador, que é o que estamos compartindo agora co IES San Alberto. Tras a concentración, unha representación dos pais asistiu ao pleno do Concello de Noia, no que se aprobou por unanimidade unha declaración institucional en defensa do ensino público e da inclusión.